Aquí comeza a nosa viaxe. Estamos na contorna do Parque Natural Baixa Limia Serra do Xurés, un espazo onde a natureza, a historia e a vida das persoas camiñan xuntas. Este territorio é moito máis que unha paisaxe, é biodiversidade, é memoria e identidade. Os seus ríos modelan o relevo, as montañas gardan ecos do pasado e cada recuncho forma parte do noso día a día. Coñecer o que nos rodea é o primeiro paso para valoralo, e valoralo é esencial para conservalo. Por iso, iniciamos esta ruta polo noso patrimonio natural e histórico. Ola, estamos no río Pacín, situado no concello de Tui. É un afluente do río Limia e é coñecido polas súas piscinas naturais. Ten 3 niveis para o disfrute de todos os públicos. Abre no verán, anímate a vir. Estamos no merendero do Pozo Caído, unha fervenza famosa pola súa lenda dunha serpe petrificada nas rochas. É un lugar ideal para ir de excursión e para o baño no verán. Está situado no concello de Encina. O río K2 é o río de Ourense que pasa por zonas naturais. Ten moita vegetación e fauna e é impactante para a paisaxe da zona. O Foxo do Lobo lembra unha etapa de conflito entre o ser humano e a natureza. Hoxe interprétase como patrimonio etnográfico, símbolo dun pasado superado e da necesidade de protexer e comprender o lobo como parte esencial do ecosistema. A Casa da Moura é un lugar ligado ás lendas galegas. Dise que nel vivían armouras, seres máxicos que protexían tesouros e aparecían en sitios antigos ou agochados. A igrexa da Nosa Señora do Viso é un templo relixioso situado no alto do Monte do Viso, no municipio de Lobeira. É un dos poucos exemplos de arte románico tardío, aunque foi modificado no barroco. Xa sabedes un pouco máis acerca deste templo de culto. Auquis Origines era unha das 11 mansións da Vía Nova, a estrada que unía Bracara Augusta con Asturia Augusta durante o Imperio Romano. É que atravesaba en diagonal a actual provincia de Ourense. O Aquis Querquernis era antiguamente un campamento romano militar que servía o seu camiño para unir Braga e Astorga, e o seu nome actual é as Aguas Termais.